reivindicar a presenza das mulleres artistas na arte urbá e contextual, descentralizando recursos e propostas culturais cara aos espazos rurais tamén, non? Bueno, aínda situar a Galiza na vanguarda da arte urbá e rural, diversa e con perspectiva de xénero. Reivindicamos a presencia das mulleres, reivindicamos a equidade real, reivindicamos, en fin, píntanos o Delas Fest. Sin padrón non cremos que o Delas Fest é necesario para cambiar a situación de discriminación e desigualdade que sufre a muller no arte urbano, tanto a nivel material como simbólico. Para convertir a rúa nun espazo de reflexión e inclusión, píntanos o Delas Fest.